Grupo autor, ten a palabra a señora Adán Villamarín. Sí, grazas, presidenta. Mire, señor Trenor, vostede confunde o ser co deber ser. Di aquí que a tarifa ten que ser única. Non, se chama falacia naturalista. Esa confusión. En, exactamente, Alemaña, Suiza e Gran Bretaña non existe tarifa única por coller países europeos. Non existe. Co cal, aquí non ten por que existir. Depende da vontade dese deber ser e do que se queira. E vostedes non queren apoiar a tarifa eléctrica galega. Polo tanto, eu quero que quede ben claro a emenda que presenta o Partido Popular e que presenta a Alternativa Galega de Esquerdas. Porque a que aprobamos todos e todas como proposta de resolución que o Parlamento galego insta a Xunta a demandar da multinacional Alcoa compromiso de mantemento da actividade productiva da fábrica coruñesa co seu correlato de mantemento da totalidade dos postos de traballo, coa definición dun plan industrial que garanta os investimentos necesarios e nun marco de colaboración por parte da Xunta de Galicia para concretar un novo sistema estable de prezos que favoreza a continuidade das empresas que son consumidoras de enerxía eléctrica. Isto só o votou o BNG, co cal non hai que votalo dúas veces. Está aprobado e este é un mandato que ten que facer o Goberno. O que hoxe presentamos e se a Alternativa Galega de Esquerdas presentara a nacionalización, nós non temos ningún problema porque xa defendimos nesa tribuna nacionalizar as eléctricas, que sí que é a raíz deste problema nacionalizar as eléctricas. Tamén defendimos nacionalizar Pescanova con moi pouco éxito, por certo, para esta Cámara, e mellor nos tería ido se de verdad apostáramos por nacionalizar as empresas. Dado que esa non é a proposta, non a podemos votar, xa o sinto, señora Díaz, que mantemos é a nosa iniciativa. Postos de traballo, sí, pero tarifa eléctrica e, sobre todo, mudar o sistema de interrumpibilidade, porque ese é o verdadeiro problema. E aí hai que instar a Madrid. Xa nos gustaría, dende logo, como BNG, que o pudera mudar o Goberno galego, e a iso aspiramos. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Adán. Posición do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia por iniciativa do señor Losada Álvarez a esta proposición non de lei